Non, gracias. Pódeme dar un ataque de nervios. Por aquí fano moi cargado e xa levo 5 en riba de tanto esperar. Fixe unha copia da chave da porta da súa casa. Useina para entrar e para deixar a pulseira no consultorio de Isa. E quen pensas que és? É a prova definitiva que demostra que Isa inventou todo. ¿Quiere decir que un adolescente hizo ese tatuaje y a un niño de 2 años? Parece increíble. Me va usted a perdonar, pero no me lo creo. Supoño que se vostede tiña algunha sustancia prohibida, ocuparíase de desfacerse dela en canto soubo que eu andaba por aquí. Venga, hombre, enséñamelo. Vamos. En canto a súa cara, hoxe sairemos de dúbidas. Vanme quitar as vendas xa? Sí. Perfecto. Canto antes mellor. A súa familia xa está avisada. Vémonos logo. Resulta que a noticia de que Tania Pino era un misterio fixo que se disparara a venda das novelas. O meu editor xa non quere publicar a verdadeira identidade de Tania Pino. Que? Normalmente, cando é para unha muller, poño debaixo da miña firma o número de teléfono, pero neste caso, como é para ti, supoño que non fai falta. Non, mais ao cabo dos 3 días e medio entrou neles pola virtude de Deus o espírito da vida. E alzáronse sobre os seus pés, co que meirande terror sobrecolleu os que os viron. Vivimos días extraños. José Antonio Jiménez, cando empezou o taller, tiña un respecto atroz a escribir. Parecíalle un traballo tan titánico que tiña dúbidas. Eu non son escritor, e que conto da miña vida? A quen lle interesa? Esas eran as preguntas que lle rondaban constantemente. Coa axuda dos compañeiros e coa capacidade que ten el de dar o salto ao baleiro, lanzouse a escribir. E fixo un dos libros máis orixinais deste taller. Ulidos da miña memoria, fai un percorrido en relatos breves de recendo en recendo. E ese libro cheira a case todo, non se corta un pelo dende logo. A mar, a viño, a churrasco, a cabalo, a hachís, a barón dandy, a ouriños e a moitísimos outros. Penso que é un dos exemplos máis claros de como funciona o taller da memoria. Non é un taller de escritores, José Antonio. É unha pequena arca na que se van depositando memorias para quen as queira. E a quen lle interesa a túa vida? A todos os que aquí estamos reunidos, por exemplo, e a moitas persoas que queren aprender de onde veñen os verdadeiros apaixonados pola interpretación.